primavera do ano 18, abril, maio, bueno, eu estaba preparando exámenes de segundo cuadrimestre e chamoume un día a miña mai, dixo, mira, que me enterei de que andan buscando xente para facer o papel de brigadista na película, xa houve algún casting, pero non lles encaixou naide no que andan buscando. Se queres, mira, mañá hai un casting en Navia, anímate que igual te collen e tal e cual. Cabo uns días, a min chamaronme, chamoume Oliver e dixo que comigo contaban, pero que co outro rapaz non lles encaixaba no que buscaban e non contaban con el, vai. E pediume que buscara algún amigo meu ou conocido, deume unha serie de características que necesitaba que cumplira, que buscara e que lle lo mandara para facer un casting tamén. E, bueno, acordeime do meu amigo David de Pozo, e chamei o tal, comentenlle o rollo, mandénllelo, gustoulles e tamén o colleron. Pero, bueno, que foi todo de rebote. O primeiro día que fomos, citáronos ás 9 da mañá, en San Martín da Ribeira, unha aldea de Cervantes, e estuvemos de 9 da mañá a 11 da noite de rodaxe. Acabamos reventados, non tiñamos nin idea. Cada escena, pero escenas pequenas, ao mellor de andar 100 pasos, escenas de ao mellor 10 segundos, repetilas 20 veces. Mais ou menos, David e eu igual gravamos, sin contar as escenas de lume, entre ensaios e días de gravar, pois ao mellor 20-25 días. Pois os primeiros 2 ou 3 días intentábamos seguir o guión. A partir dos 2 ou 3 primeiros días dixo Oliver, mira, vamos pasar un pouco do guión, en cada escena vámoslo facer de varias maneiras e quedámonos ca que máis nos guste. Eu douvos as directrices e tal, e a partir do segundo ou terceiro día empezou a ser unha grabación máis fluida. Entonces, claro, ao ser tan improvisado, tiñamos que repetilo moitas veces, moitísimas. A escena da burra e a besta, fixémola casi 30 veces. Sabes, o burro quedou hasta as narices de que lle dera cachetadas. Foi unha maravilla, polo que che dicía antes, porque, en primeiro lugar, é que en ningún momento nos berrou nin nos reñeu por algún fallo que poderamos ter. Tuvo unha paciencia, eu digo, falo por min e por David, que foi o que, como sempre, David e eu sempre estivemos xuntos, entonces sempre nos dicía o mismo aos dous, prácticamente. Unha paciencia, sabes, increíble. Escuitaba as nosas opinións, sabes? Sempre nos preguntaba, consideráis que isto ao mellor podía ser de outra maneira, sabes? Daba pé a que nosotros fixéramos propostas. Era moi flexible, non era rígido en absoluto. E de feito houve cousas que modificou porque lle dixemos nós. O único fallo é que eran moi relajados, ao mellor nos citaban algún día ás 10 da mañá e hasta as 12 non che aparecía, 12 non, pero 11 e pico non che aparecían. Bueno, iban ao seu ritmo. Pero bueno, iso era o único que tal, o resto, íbamos de gana, íbamos moi de gana gravar. É unha persona emprendedora que tira da xente, sabes? Realmente eu definiría como líder nese sentido. Quero dicir, o impulso que lle deu a isto é que ainda non se... Quero dicir, isto é un impulso a largo plazo. Iso é increíble. Antes, eu, por exemplo, teño ido a moitos campamentos de pequeno. Naide sabía onde era... O Caurel sí. E Pedrafita do Cebreiro tamén. Pero os Ancares... Bueno, ni Dios. Cervantes e Becerra xa nunca dicía, porque... Dicía os Ancares porque, bueno, pero nin os Ancares. Agora, hostia, sobre todo como estudio en Lugo, xente que ao mellor ven facer sobre todo veterinaria, xente de fora e tal, falo con eles. Son dos Ancares. Sí, me suena mucho de la película, no sé qué, tal e cual. Sentir que a túa zona que estaba tan olvidada que de repente a poen nun altar, pois, non sei, a verdade é que faiche sentir orgulloso. Que teñan que vir de fora para darlle valor ao que temos, pois é un pouco triste, a verdade. Que non nos damos cuenta do que vale o que temos nosotros.